Bo día, amigos. Temos unha débeda, porque o prometido é débeda e temos que falar de que necesitamos para poder viaxar cos nosos animais. Empezamos? Bueno, o primeiro que temos que saber é as condicións legais que temos que cumplir para poder viaxar. Quero dicir que hai lugares onde é obligatoria certas vacinas, certas desparasitacións, hai lugares onde temos que ter determinada documentación, por exemplo, certificados de que o animal que cumple unhas determinadas condicións de saúde, e tamén temos, como norma xeral, que ter a súa documentación correcta. Quero dicir, o seu pasaporte, porque o pasaporte europeo está pensado para que podamos viaxar por toda Europa e que ali se poida facer reflexar todo o necesario para poder viaxar entre os países da Unión Europea. En algúns outros países necesitamos outra documentación adicional. Estos consulados, incluso as agencias de viaxes, vos poden especificar. O que vos ten que axudar ao veterinario é, sobre todo, para facer a medicina preventiva que sexa necesaria, porque noutros lugares hai outras enfermedades e podemos necesitar poñer vacinacións adicionais ou facer tratamentos preventivos adicionais. Pensamos na leishmaniosis, que, por exemplo, aquí na nosa zona, porque noutras zonas de Galicia, por exemplo, na provincia de Ourense hai moita, pero, bueno, aquí falamos desde Poio. En Poio hai casos, pero non é un problema que se fixese de momento masivo, aunque xa hai que facer a prevención. Pero pensade na filariosis, que habería que dar un tratamento preventivo para ir a zonas onde hai filaria. Pensade que pode ser necesario poñer a vacinación antirrábica. Pensade que pode ser necesario facer desparasitacións específicas contra os parásitos diferentes que pode haber noutras zonas geográficas. Entón, informarse co vosso veterinario e, en caso necesario, que lle faga os tratamentos preventivos e a documentación veterinaria necesaria. A partir de aí, o animal ten que ir nunhas condicións que lle sexan adecuadas en canto a benestar, e ademais temos que levar, por decirlo así, o kit de cousas que se precisan. Sobre todo no caso dos gatos, porque os gatos temos que, por decirlo así, transportar a súa casa e levar cousas que sexan súas. En calquera caso, sempre é boa idea utilizar unha caixa de transporte e se imos en coche nunca, cando menos unha fixación destas que suxeitan o seu arnés ou o seu colar ao cinto de seguridade. Teñen que beber, teñen que poder facer conduta de eliminación suficientemente. Isto é importante nos gatos, porque os gatos é posible que durante o viaxe estén estresados e non queidan nin beber, nin facer pis, nin comer, entón temos que facer viaxes que sexan asequibles. E os cans, pararlle cada X horas, pode ser necesario medicación para controlar o medo, pode ser necesaria medicación para controlar o mareo. Bueno, para cada caso particular, sabedes sempre que o vosso veterinario vai preguntarlle para que vos aconselle que o viaxe sexa unha experiencia tan estupenda para o voso canciño e, sobre todo, para o voso gatiño, que é moito máis crítico viaxar para el que como para vos. Xa sabedes que estamos aquí para axudar para todo o que sexa necesario. Biquiños, e boa viaxe!